Falamos, lóxicamente, do Olímpico de Rutis que se vai a enfrontar contra o campeón do Grupo 3, o Atlético Cercedense. Para que nos conte como foi a trayectoria do equipo para chegar a esa final e como afrontan ese derradeiro encontro, temos en comunicación telefónica ao coordinador das categorías base do Olímpico de Rutis. Javi García, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Que tal? E bueno, imagino que moi satisfeitos estarán os xogadores deste equipo, deste conxunto cadete do Olímpico de Rutis, porque despois de unha estupenda liga en a que remataban primeiro, remataban campións, ademais, sen perder ningún partido, agora xa disputarán a final da Copa Delegación. Sí, eu penso que dentro do que é a terceira regional de cadetes, penso que é o partido máis grande que se pode xogar, porque é o campeón do grupo 2, contra o campeón do grupo 3, ambos invictos na competición. Entonces, eu penso que o máis xusto, o máis vai ser unha loita moi fermosa entre os dous equipos. Bueno, estaba claro que imagino que en principio os favoritos tiñan que ser os campións dos seus respectivos grupos, como ti nos comentas, dos equipos que chegarán a ese partido sen coñecer a derrota. Sí, dous equipos que teñen uns números bastante parecidos, e menos en goles a favor que ten máis o noso club, pero en goles encaixados máis ou menos estamos igual, e polo que pudemos ver un pouco, pois son equipos moi parecidos en esquema, en forma de xogar, en tipo de xogadores que teñen. Bueno, eu penso que vai ser unha final moi bonita. Bueno, lógicamente, para chegar a esa gran final hubo que gañar los partidos anteriores, das anteriores eliminatorias. Por certo, o máis inmediato no tempo, o que se xogaba onte, non? Precisamente con victoria axustada ante o Xuventud de Laracha e demais a domicilio. Sí, un bo equipo que nos plantexou moitos problemas, en nos que, bueno, na primeira parte eu penso que o Olímpico foi superior, pero na segunda eles apretaron moito e, bueno, tiveron as súas opcións de meterse no partido, incluso empatalo e, bueno, por suerte, pois, os rapaces foron quen de aguantar o resultado e clasificarse para a final. Bueno, foi un partido realmente igualado e sobre todo moi emocionante. Foi máis doada a victoria en cuartos de final ante 11 caballeros. No, tampouco. O que pasa é que o resultado foi un pouco máis amplio, pero tamén nos puxeron apretos. De feito, 11 caballeros adiantóusenos, puxenos dous. Bueno, despois sí que na segunda parte o equipo reaccionou, logrou poñerse 4-2, a partir de aí penso que foi claro vencedor, pero foi tamén unha eliminatoria complexa. A verdade que desde as fases finais normalmente teñen equipos máis potentes e así están demostrando os rivais tamén. Bueno, de momento un partido en casa, ese de cuartos de final, fronte 11 caballeros, o de onte ali en Laracha, os dous con victoria. A final, de momento, a día de hoxe, sabemos onde se vai a celebrar e cando? Acabamos de falar que a Federación está barallando entre o sábado 20 e o lunes 22. Vai depender un pouquiño da xenda da Federación e vai ser en campo neutral. Ainda non está definido o campo, daquela pois non se pode dar moita máis información. Si que se barallan esas dúas opcións, sábado 20 ou lunes 22, pero non hai moita máis información polo hora. Claro, imagino que o máis xusto, non, é que sexa en un campo neutral. Sí, a ver, por clasificación nesta Copa tocaríanos a nos na casa, pero a mí o que me parece máis xusto é que sea en un campo rival, en un campo independiente, no que os dous equipos pois de que sea unha festa, que os rapaces se divirtan, que ao final o que falábamos antes son dous equipos que xa gañaron as súas ligas, fixeron para min ambos os dous equipos un temporadón, entonces agora é disfrutar o que queda, que é pouquiño, pero non con menos alicientes. Está claro que sexa o que sexa vai a ser un campeón con todos os merecementos. Saberemos xa esta mesma semana o día de celebración? Sí, eu penso que de caras a finales de semana pois teremos xa máis información de cando vai ser, incluso penso que o lugar.
Pois iremos confirmando estes días, cando teñamos esa información, serán os nosos ointes os primeiros tamén en coñecelas, pero sobre todo con esa ilusión de ter a un conxunto cullerdense en esa gran final. Pois Javi, como sempre, moitísimas gracias por atendernos, bueno, quedamos emplazados, quedamos en contacto para confirmar o que dicíamos antes. Moitísimas gracias a vos, e para que necesitéis, xa sabes, aquí nos tedes. Moitísimas gracias, un saúdo. Ata logo.